A Corporación Municipal de Chantada celebrou onte o último pleno ordinario do 2011. Antes do comezo da sesión, a Corporación Chantadina gardou un minuto de silencio en memoria de Clemente Fradejas Morillo, aparellador municipal que faleceu no día de onte. Acto seguido do comezo da sesión, na que se aprobou por unanimidade a liquidación do exercicio do 2010. Un exercicio que deixou un déficit no Concello de 1,5 millón de euros e que onte foi aprobado definitivamente en pleno. Un peche das contas do 2010 que se resolveu sen debate, xa que a liquidación das mesmas foi aprobada nunha comisión especial de contas celebrada en xuño do 2011, mesmo que aínda estaba o goberno en funcións composto polo PSOE e BNG. Bueno, non son para botar cohetes, non? Pero, bueno, tampouco son unhas contas demasiado malas, non? Porque, bueno, hai que darse conta que ven arrastrado un déficit de moitos anos, non? Por poñer un exemplo, no ano 2007 houve máis de 2 millóns de déficit, non? Foi ano electoral e, bueno, ese ano, pois, parece ser que se gastou demais, non? Vense arrastrando esta débeda e, polo tanto, nós tuvemos que aprobar as contas con este déficit. Digo que non son malas, porque hai que lembrar que chegando, cando no ano 2007 nos facemos cargo do goberno, había unha débeda de aproximadamente 7 millóns de euros e fomos capaces en só 4 anos de reducila nun 40-45%, non? Hasta os aproximadamente 4 millóns que hai agora de débeda, non? Segundo o nacionalista, nas contas do 2010 hai que ter en conta outro parámetro, xa que por primeira vez se consigue un aforro neto positivo. Hasta eses anos había aforros netos de 200 e 300 mil euros en negativo, e ese ano pues, foron 30.000 euros positivos, que para nós é foi daquelas unha boa noticia, porque eso significa que os ingresos corrientes son capaces de facerlle fronte a todos os gastos correntes do Concello, non? E, bueno, se nos permiten tamén de cara ao ano seguinte poder endevedar un poquinho máis, non? Pero, bueno, xa digo, sin botar ningún tipo sin botar cohetes, son unhas contas, bueno, que nos podemos decir que son, para nós, son boas en 4 anos. Outro punto que tamén se tratou e aprobou co beneplácito dos 4 grupos que compoñen a corporación foi o regulamento da creación de ficheiros de datos de carácter persoal do Concello de Chantada. Un pleno onde as mocións volveron a ser os asuntos máis debatidos da sesión. A máis debatida foi a moción de urxencia presentada polo Partido Socialista, onde solicitaban a mesma agrupación que organizou ano pasado a Feira do Viño, a Asociación Quito Chote, sexa a que organiza o evento no 2012. Un asunto que rexeitou o grupo de goberno e que apoiou BNG e PP. Nos desde o noso equipo pensamos que quen deberá de levar a organización é o equipo de goberno. Pero a data de hoxe, pois, nin se puxo en contacto con nós, preguntámoslle se tiña algo feito. O único que decía era que tiña contactado co pregoeiro, pero aínda non está nin confirmado e non tiña ningún plan para facer as festas. Simplemente decía que había que recortar e que non iban a poder ser igual que as do ano pasado. Entón, parécenos que máis axeitado, que se disminuindo que o coste que se pode igualar, pois que aleve esta asociación. Por eso apoiamos. A opción estaba clara, é dicir, é unha proposta que sale dun grupo que ahora mesmo está na oposición, pero que estaba compartindo o goberno con BNG naqueles instantes. A opción é clara, é dicir, foi a nosa propia opción daquelas, foron os nosos orzamentos, foron as nosas propostas que as aprobamos en pleno, xa digo, hai ano e pico, non podíamos neste momento deixalo de lado, lógicamente, é así, non? A sorpresa, bueno, o que pasou foi que o PP apoiou esta iniciativa, bueno, pues deu unha serie de razóns. Bueno, e ali se comentou de que era un goberno que estaba en minoría, que era un goberno que non negociaba cos outros grupos políticos certas accións a levar a cabo, como pode ser a propia organización de Feira do Viño. Se lle recordou eso, se lle preguntou polos planes sobre a Feira do Viño, se tiña previsto seguir ca mesma promoción turística, económica, cultural que se fixo durante todos estes anos. E o único que contestou foi que sí que tiña previsto quen podía ser o pregoeiro, pero do resto non dixo nada, e aí foi a baza ou a razón que utilizou o PP para apoiar a moción que presentou o compañeiro do Partido Socialista. O resto de mocións que se presentaron por vía ordinaria foron aprobadas por unanimidade de todos os grupos. Empezamos pola do BNG, que solicitaba a elaboración dunha ordenanza fiscal para o regulamento do aproveitamento do dominio público local a favor de empresas explotadoras de servizos de suministros de interese xeral. Estamos contentos de que esta iniciativa salira adiante, porque, bueno, creo que é un acto de un acto de responsabilidade e un acto de responsabilidade de todos, non? O sea, estamos todos, creo que intentando
salvar a situación un pouco do Concello, nós presentamos esta iniciativa e os demais fixeron na súa, cosa que me parece boa antes de seguir mallando nos ciudadanos, non? Pola súa banda, o Partido Popular presentou 3 mocións, entre as que destacamos a relacionada co pagamento do canon de explotacións das piscinas municipais. Desde o Partido Popular non entendemos como hasta ahora non se fixo o que é a reclamación do canon da explotación das piscinas. O sea, levan prácticamente 8 anos facendo esta explotación. O Concello estáse facendo cargo do mantenimento das piscinas, o que supón uns gastos de uns 100.000 euros anuales. Un gasto que consideran excesivo para o Concello e que non supón ningún ingreso para as arcas municipais, xa que a empresa concesionaria Gimnasios Pazos S.A. non está a cumprir as condicións da adxudicación ou non pagar o canon pactado, impago que levan facendo dende a concesión no 2004. A ver, ahora mismo necesitamos, ademais, para poder salir adiante, ter ingresos. E este xa está, simplemente facelo efectivo. O que non entendemos é como non se fixo hasta ahora. Hai un aval de 30.000 euros, pero o aval de 30.000 euros ahora mismo quedase moi corto. Polo que na moción presentada solicitaron que dende o Concello de Chantada se tomen as medidas oportunas para que a empresa concesionaria realice ca maior brevedade o pagamento da débeda atrasada, cos intereses correspondentes e que pague puntualmente as vindeiras cotas. Unha moción que foi respaldada por todos os grupos de goberno. Si nos parece unha moi boa iniciativa presentada neste caso polo Partido Popular, bueno, pois nos apoyámola, non? Segundo os nacionalistas, a empresa escudábase nas deficiencias que presentaban tanto as instalacións interiores como as exteriores. Un canon que reclamaron todos os gobernos. Reclamámonos todos os anos. Durante moitísimo, bueno, se foron reclamando todos os gobernos desde o principio da concesión e foron reclamando este canon. Que pasaba? Que a empresa se escudaba precisamente nestas deficiencias, non? Bueno, nós vimos que efectivamente as deficiencias existían. Non hai que relembrar pois, os problemas das piscinas climatizadas todos os veraos. E xa digo, en algunha ocasión teño ido, en época de bastantes choivas, teño ido a ver como chovía dentro e efectivamente algún día era, non sei poñer unha palabra, era alucinante ver como chovía dentro das piscinas, non? Había un problema de infraestructura que tenía un problema de obra, non? Entón, bueno, o que fixo o Concello foi poñerse a labor de arranxar eses problemas, están arranxados, agora, como ben comentaba, pois o Partido Popular neste caso, hai que ir a por ese canon. E a concesionaria lle toca agora responder ao que respondeu o Concello primeiramente, que foi arreglar os problemas. Os populares que tamén acadaron o apoio unánime da corporación na moción relacionada coa recaudación presupostaria do ano 2012, na que solicitan que os reaxustes presupostarios que teña que facer o Concello se fagan por vía do control de gasto, da austeridade e boa xestión e non a través de tasas aos veciños. A última moción dos populares pedían o arranxo dos locais sociais en 4 parroquias chantadinas, o de Axulfe, de Costoira, Sabadelle e Mundín. Mañá tentaremos dar a opinión e valoración dos asuntos a tratado neste pleno, tanto do Goberno municipal como do Grupo Socialista.